E por iso hai outros partidos que a súa máxima ambición é ser a segunda forza política. Hai outros partidos que a súa máxima ambición é ser o líder da oposición. E nós non estamos aí. Xa sei que hai outros partidos que a súa máxima ambición é non desaparecer nestas eleccións. Nós, queridos amigos, a nosa ambición é seguir mellorando Galicia. A nosa ambición é seguir mellorando o país. Esa doble certeza de que imos gañar e de que a maioría dos galegos queren que gañemos e gobernemos non será suficiente. Si a maioría dos galegos non chegan ás urnas e depositan a papeleta da esperanza, a papeleta da estabilidade, a papeleta do goberno, a papeleta da unión, a papeleta da responsabilidade e a papeleta do inconformismo. Non será posible sin que esa papeleta se deposite. E por eso esa inmensa maioría temos que darlle dúas razóns para merecernos o seu apoio. A primeira razón é pedirlle humildemente a súa confianza. Por qué? Porque sabemos que podemos chegar todavía moito máis longe. E en segundo lugar temos que pedirlle a confianza cos feitos do que fixemos, con nós, poñendo a cara polo que fixemos, polos erros que cometimos e polos acertos que entre todos conseguimos. Galicia vai a seguir yendo cara adiante, que non a paren, que non nos paren este proxecto. Feitos e ese aval, sentímonos orgullosos de representar a persoas que confían no Partido Popular de Galicia e en Feijóo. Seguridade e futuro para os traballadores e as empresas, pero somos políticos con vocación de servizo público e por iso súas demandas históricas. Unha depuradora.